Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Moi boas, benvidos aos Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio de Música de Vigo. Bueno, imos deixar hoxe que antes de empezar que nos presente a Miñoca o que vai a ver no programa, porque despois sempre se queixa e teño que aturala eu toda a semana, vos non. Así que, Miñoca, quen temos hoxe no programa? Moi boas, miñocas. Pois hoxe temos no programa a nosa compañeira Rebeca Carrera, que ven en representación da organización Enclave Morada para contarnos todas as actividades da Semana da Igualdade. Benvida, Rebeca, e arrancamos! Bueno, pois moi boas, Rebeca. Outra vez máis, canto tempo? Encantadísima de estar aquí outra vez neste podcast. Sabes máis que a Miñoca, casi. Bueno, non tanto, pero non hai queixa. Bueno, pois estamos encantadísimos de presentar outra vez outra Semana da Igualdade, que xa van, canto falábamos, que xa van... Estamos na terceira edición da Semana da Igualdade, pero realmente é o cuarto ano que estamos traballando neste tema porque o evento de unha tarde entre de mulleres, o sí, mércores, ese xa vai pola cuarta edición, porque aí é onde naceu todo, digamos. Cuarta edición de unha tarde entre mulleres, terceira Semana da Igualdade, que vai ser entre o 9 e 13 de marzo. 9 de marzo, o sea que xa para a semana xa. Bueno, pois se queres facemos como cada ano un pouco de reconto do que vai a vir cada semana para contarlle a toda a xente as actividades que van a ter moitísimas, e que, por suposto, están convidadísimos a todo. Todas convidadas, é acceso gratuito ata completar a capacidade do auditorio que temos no centro. E, bueno, podemos empezar polo luns. O luns, día 9 de marzo. O luns temos unha, digamos, o plato forte un pouco desta semana, porque a convidada deste ano, que sempre tratamos de ter alguén que veña de fora e que nos traia pues, músicas doutro lugar. E este ano contamos coa presenza de Esther Vela, unha pianista, compositora catalana, que ademais trae unha proposta, eu creo que moi interesante, sí, porque é un concerto interactivo, é un concerto no que o público vai ter que facer algo, non vamos a adiantar demasiado, e vamos a falar de romper estereotipos con respecto ao xénero na música. Bueno, eu non vou a falar, vai falar Esther Vela, claro, que é o seu proxecto. Moi boa pinta. Entón, o luns ás 7. Se eu estiven antes escoitando un pouco, se queres escoitamos un pouquiño de Esther Vela. Sí, claro, claro. Ben, pois o luns é o conferencia, concerto interactivo de Esther Vela. Sí, e despois, o mesmo luns, ás 8, temos, pois, alumnado e profesorado do centro interpretan música dela. Aí vai haber diferentes especialidades, temos, bueno, un pouco de todo, non vou a dicir tampouco desvelar todos os secretos, pero, bueno, hai piano, hai saxofón, hai trompeta, hai... Bueno, non digo máis. Que a xente veña e que disfrute, que se vivides cerca, xa sabedes, non tedes excusa a ter unha semana aquí completa de actividades. Ben, pois se queres xa pasamos, o luns vai completiño, se queres pasamos a un martes, que sería 10 de marzo. O 10 de marzo. O martes temos un evento tamén moi especial porque é un intercambio que temos co Conservatorio Profesional da Coruña. E aquí temos tamén, nos en Clave Morada, que digamos que artellamos isto, coa axuda, por suposto, de claustro, equipo directivo e demais profesorado do centro,
Pois este ano xa tivemos moitas propostas que nos viñeron de fora. É dicir, non tivemos nós que pensar algunhas das actividades, senón que tivemos que seleccionar das propostas que nos viñeron. E esta foi unha delas. A proposta veu por parte do Conservatorio da Coruña e nos propuñan facer o libro Rasgos infantiles de Carmen Santiago de Meraz. É unha compositora, bueno, absolutamente descoñecida e que foi profesora de piano e ten obras dedicadas aos seus alumnos e entonces son obras que teñen por nome o nome deses alumnos. Personalizadas todas. Sí. Hai un total, estes rasgos infantiles ten un total de 40 e se van a tocar as 40. 20 tocará o alumnado de Coruña e 20 o alumnado de Vigo. Teníamos que escoitar 40 personalidades de alumnos, non? De alumnos de Carmen Santiago. Eso parece. Que interesante, que chulo. Isto sería a 6 no auditorio tamén, entrada libre. Pois moi interesante, ten moi boa pinta isto de facer unha composición non por cada personalidade do alumno. Temos que facelo aquí tamén. Sí, eu pensei en traelo, esa idea, traela aquí, e facer algo con iso. Incluso que sexan os propios alumnos que poidan aportar creación aí. Pois collemos a idea. Collemos a idea de Carmen Santiago de Meraz e apuntámola. Imos a facelo. Ben, se queres pasamos ao mércores. Mércores día forte. Este é o día forte porque este é o día central. Unha tarde entre mulleres é o evento central da nosa semana e é o evento que xerou todo o que veu despois, que foi ese primeiro ano. Hai 4 xa. Este é a 4ª edición de Unha tarde entre mulleres e a verdade é que é un pouco, quizáis, o máis noso, porque é o que participa máis cantidade de persoas da nosa comunidade educativa, non? Hai moito profesorado e moito alumnado que toca e é música de mulleres dende as 4 da tarde ata as 9 da noite ininterrumpidamente. Maratón de música. Maratón de música e ademais, pois, digamos que é especial porque é un concerto que non é un concerto, non está pensado para estar 5 horas sentado na butaca, senón que se entra, podes entrar, sair, escoitar un pouco, volver despois un pouco máis tarde. O programa estará fora colgado para poder ir seleccionando as cousas que a cada un máis lle interesen. E dentro deste evento de Unha tarde entre mulleres hai tamén outras cousas que non son tocar música. Tamén temos a proxección de vídeos con biografías de compositoras que realiza o alumnado de Historia, que coordina a Rosa. Temos composicións electroacústicas por parte do alumnado de Novas Tecnoloxías que coordina Baldomero. Hai algunha estrea, algunha estrea absoluta. Que non se pode dicir por ahora. Non se pode dicir demasiado, pero bueno, sí que haberá, está relacionado cunha escritora, Cristín de Pizzán. Bueno, eso xa irá. Estará por aí e hai unha estrella absoluta, sí, de Gloria. Teño que decir que de Gloria. Sí, Gloria sempre fai composicións Gloria fantásticas. sempre está nesta semana e nesta tarde especialmente e nesta ocasión tamén estará. E logo, bueno, é un evento no que participa pois Orquesta Júnior, o coro, o sea, hai moita xente, máis de 100, non sei canta, teríamos que calcular, pero máis de 150 persoas pasan polo escenario. A verdade é que unha tarde moi bonita, ver o movimento de que entra unha clase, outra, pois no escenario, orquesta, logo no escenario, profesores con alumnos, está moi ben. Convidados, xa sabedes, pasamos lista de toda a xente que veña, se non entrades máis no conservatorio. Ben, pois despois deste mércores, que é o día central, no, da semana, así decirlo, o xerme de toda a semana da igualdade, pasamos ao xoves 12 de marzo. O xoves 12 temos, pois mira, destas actividades que nos viñeron, que nos ofreceron, que se nos plantexaron dende fora. A primeira que temos unha conferencia concerto que está proxectada para as 5, se non lembro mal. Sí, as 5, no auditorio. Imos coñecer a unha compositora, Muriel Herbert. Vai haber pois unha conferencia por parte dun pianista de Gerant e despois vai haber música de Muriel Herbert interpretada en directo por el ao piano e Begoña Riobo, profe de canto. Bea, digo, perdón, sempre Begoña e Bea sempre as confundimos. Sí. Begoña violín, Bea canto. E van facer pois unhas cancións dela. E despois, máis tarde, temos tamén un evento imponente, o coro de cámara Rías Baixas, que tamén ofreceronnos que estaban facendo un programa en feminino, e é un programa íntegro con música coral, e con música de cámara, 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 e con música de cám
de mulleres. Preguntaron se nos encaixaba na nosa Semana de Igualdade e dixemos, por suposto, que nos encaixa, encantadísimas de que esteades presentes este ano. E é por iso que virá Brais dirixindo este coro maravilloso e que poderemos escoitar o xoves ás 8. Ben, entón ese xoves completo, dende as 5 xa actividades, as 5 Muriel Herbert e as 8 o coro de cámara Rías Baixas. Bueno, e agora vamos co día, creo que final, o Venres. O Venres. O Venres 13. Venres 13. Venres 13 xa é un clásico, porque dende o ano pasado Fran Bouza, profe de piano no centro da materia de piano complementario, pois ideou un concerto de música moderna na que, bueno, música moderna non sei como definir moito isto, porque moderno tampouco... No, moderno xa, ahora xa é todo. Exactamente, pero bueno, é música que non, digamos que non é estrictamente clásica, é que o alumnado, pois, plantexa no escenario algo un pouco diferente do que está habituado a plantexar nas audicións e noutros concertos ao longo do ano. Hai cantantes pop ou soul ou bueno, outras músicas. Creo que é unha actividade interesante porque Fran eso dende as aulas de piano complementario, non, propón que o alumnado saia da súa zona de confort, ou non, ou da estética do conservatorio convencional, por así decirlo, e que aporten unhas músicas. Sí, de feito este proxecto foi unha idea que nos lle propuxemos a él despois de escoitar a primeira vez que escoitamos este proxecto del, que non estaba baseado en mulleres, e nos lle dixemos, oye, por que non faz un evento baseado en creación feminina e o incluímos na Semana de Igualdade? El estivo encantado, nos tamén, e é por iso que dende o ano pasado temos este ampersand, que para que non saiba todavía que significa este título, pois terá que vir o concerto para averigualo. É un título que está moi ben posto porque integra, eu cando vin, si que é certo que é como un símbolo, pero que integra moi ben todo. Bueno, pois semana completiña, toma de nota, e vou anunciar un par de novas que me acabo de acordar do centro. Unha que dentro de pouco xa empezamos cas matrículas, estamos na tempada de Coñece, que son un par de días para que os cativos que queran entrar no centro coñezan os nosos instrumentos. Moi pouco en abril van a estar xa as matrículas para toda a xente que queira vir nova. E xusto esta semana de Igualdade imos ter polo centro pois a visita de dous grupos de profesores de Erasmus que van a andar por ali e, bueno, desexamoslle unha moi boa visita e que pasen moi ben con esta semana tan completa. Se te parece, Rebeca, rematamos o podcast de hoxe con algunha das músicas. Voulle preguntar a Miñoca a ver que lle apetece. Hai moito onde elixir, hai moita música para elixir. En cada un dos eventos hai... A ver, Miñoca, con que queres que rematemos o programa de hoxe? Sí, pois a min encantaríame rematar o programa cun tema que me chivaron por aquí que iban cantar, que se chama Dos Miñocas, que di así: dos miñocas para ti, con ellas quiero poles toda tu atención. Miñoca, eu creo que así non é, que son dos gardenias. Bueno, é un tema preciosísimo igual, é da compositora Isolina Carrillo. Así que a min, se non vos importa, creo que a mellor maneira de rematar o programa é escoitando Dos Gardenias. Eu, se che parece ben, vou marchando xa que teño a pota ao lume. Veña, ata o próximo programa. Que che parece, Rebeca, o que pide a Miñoca? A min pareceme moi boa idea rematar con ese tema. Bueno, pues rematamos con Dos Gardenias. Esperamos vervos na semana de Igualdade. Se vos gostou este contido, xa sabedes, compartide que estas miñocas son gratis e traerán a máis peixiños. Ata o vindeiro programa. Abor. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir te quiero, te adoro, mi vida. Ponles toda tu atención, porque son tu corazón y el mío. Dos gardenias para ti, que tendrán todo el calor de un beso, de esos besos que te di y que jamás encontrarás en el calor de otro querer. A tu lado vivirán y te hablarán como cuando estás conmigo, y hasta creerás
es porque han adivinado que tu amor me ha traicionado, porque existe otro querer. Os contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo.